tratar de facer un plan de traballo tanto cos representantes dos traballadores, sindicatos, como cos representantes das empresas. Para eso, no seno do Consello Galego de Seguridade e Saúde Laboral, a través da creación dun grupo de traballo específico para o sector das canteiras en Galicia, realizouse un plan de actuación neste sector que comprende diversas cuestións, pois como son a creación dunha bolsa de emprego, dun plan de emprego alternativo para aqueles traballadores do sector que teñan enfermedade, que polo tanto teñan que cambiar de posto de traballo e non haxa a posibilidade de cambiar dese posto de traballo na propia empresa. Entón, a creación dunha bolsa de emprego nese sentido a través dunha rede de orientación laboral. E tamén estamos traballando conxuntamente tanto con traballadores, con representantes dos traballadores, como cos representantes dos empresarios, para chegar á posibilidade de reducción dos coeficientes reductores da idade de xubilación dos traballadores, que nestes momentos estáse a facer de xeito individual, empresa por empresa, pero para que eses coeficientes reductores poidan aplicar de xeito xenérico ao sector da lousa, non? Así tamén pois intentar implantar máis medidas de seguridade no sector, no tipo de traballo que se realiza, para que a incidencia da silicosis sexa o menor posible.